a ver. Mira. Bueno. Aquí están los refrescos. Bueno, non vai faltar para beber. Y estos tú haces los combinados directamente. ¿Quieres ron? Ron. ¿Quieres lo que quieras? Bebidas espirituosas, pone. Armario. Ducha. Hola, aquí en Cabo Verde tomando margarita. Margaritas para los pollos. Mañana a la playa, ya mandaremos vídeo. 23 grados. Muy bien. C'è un camaleonte, cambia sempre colore, come bello e anche quello. Sono bello, bella, belli, belle, cambio forma sulla pelle, come fra quello, quella, quelli, quelle, giro, giro mille stelle. Con il gatto dico oh bel gatto, miau miau. Con la zebra dico bella zebra, wow wow. Con l'orso faccio oh bell'orso, grr grr. Cambio forma guarda un po', sì sì. Sono bello, bella, belli, belle, cambio forma sulla pelle, come per quello, quella, quelli, quelle, salto ballo su e giù. Gno, gno. Con i cani dico bei cani, wow, wow. Con gli elefantine, begli elefantine, wow, wow. Come un camaleonte cambio già. E anche quello fa così. Quel gatto, quella zebra non vieni qui. Quello gnurti, che magia, stessa forma in allegria. Sono bello, bella, belli, belle, camaleonte delle stelle, come quello, quella, quelli, quelle, impara e canta insieme a me. ¿Cómo haces para que te pongan una cerveza en el bar? ¿Cómo haces? Enseñas la pulsera. Verán. Bien. ¿Cómo nos damos? Sí, un italiano. Con buffet. Cabo Verde é un pequeno país insular situado no Océano Atlántico, fronte á costa de África Occidental, aproximadamente a uns 600 km do Senegal. Forma parte da Macaronesia, xunto con arquipélagos como as Canarias, Madeira ou as Azores. Está composto por 10 illas volcánicas, e cada unha ten a súa propia personalidade. Algunhas son máis secas e desérticas, outras máis montañosas e verdes. E esa diversidade paisaxística é unha das grandes riquezas do país. Desde o punto de vista histórico, Cabo Verde estivo deshabitado ata a chegada dos portugueses no século XV.
pola súa posición estratégica no Atlántico, converteuse rapidamente nun punto importante de rutas marítimas e tamén nun lugar tristemente ligado ao comercio de escravos entre África, Europa e América. Esa historia deixou unha pegada profunda na identidade do país. Cabo Verde conseguiu a independencia de Portugal en 1975 e desde entón construíu unha identidade propia moi forte marcada pola mestura de influencias africanas e portuguesas. Así que viaxar a Cabo Verde non é só descubrir praias, volcáns ou música, é tamén achegarse a un país pequeno en tamaño, pero enorme en historia, cultura e personalidade. Esse povo franco sem igual, li nunca tem riqueza, nunca tem ouro, nunca tem diamante, mas não tem. Clinitur. Ai. Non sei cal destas pastillas me toca tomar agora. Foche a clínica, Sí, é algunha destas, non sei, teño que mirar a ver. pero ti visitas moitas clínicas polo mundo. É que forma parte das viaxes. Temos unha serie que comezou con moito éxito en Guatemala, no Hospital Pedro Sula, titulada Infeccións de gorxa polo mundo. E despois tivo moito éxito tamén o episodio de Camboxa. Estivemos tamén ali. E agora tocaba infección de gorxa en Cabo Verde. Esta illa na que nos atopamos, a Illa de Sal, non é a capital do país, que se atopa en Praia. Non obstante, é a illa máis turística e na que se atopan as mellores praias. Na cercana localidade de Santa María, e máis concretamente neste bairro de Porto Antigo que vedes nas imaxes, apréciase unha crecente turistificación. Hai un turismo incipiente na illa, nótase que non é un turismo tan desenvolvido como noutros sitios, está, digamos que é incipiente, non? Pero vese que hai unha turistificación crecente coa construción de innumerables hotéis, entre eles un de Barceló, que tivemos oportunidade de ver paseando por ali, polo centro. Son las 12. Serán? A diferenza doutros países africanos destas latitudes, Cabo Verde garda a súa herdanza relixiosa e cultural cristiá, herdada de Portugal. E de aí que vexades que hai igrexas católicas. Por outra banda, vedes que estamos a metade de camiño de Brasil. Podíamos ir dar unha volta por Río de Janeiro.
Hoxe alugamos un coche e fixemos unha volta á Illa do Sal. Saímos de Santa María e a nosa primeira parada foi a fermosa vila de Palmeira. Quem mostrava esse caminho longe, quem mostrava esse caminho longe, esse caminho para Santo Tomé. Quem mostrava esse caminho longe, quem mostrava esse caminho longe, esse caminho para Santo Tomé. Saudade, saudade, saudade desse minha terra, San Inclau. Palmeira é unha vila de pescadores que atrae cada vez máis o turismo da Illa do Sal e iso percíbese nos locais e na animación, pero ten ese encanto dunha vila que aínda non foi devorada polo turismo, na que aínda podes gozar da vida local, podes ver a xente local pois xogando na rúa, falando, traballando. Esse caminho para Santo Tomé. Saudade, saudade, saudade desse minha terra, San Inclau. Saudade, saudade, saudade desse minha terra, San Inclau. Se vou escrever, muito a escrever, se vou esquecer, muito a esquecer, até dia que vou voltar. Se vou escrever, muito a escrever, se vou esquecer, muito a esquecer, até dia que vou voltar. Saudade, saudade, saudade desse minha terra, San Inclau. En Buracona hai unha piscina natural moi chula na que te podes bañar e tamén a Cova do Ollo Azul, que é unha especie de burato do inferno como que hai na Illa de Ons. Fai, como vedes na imaxe, a forma dun ollo e a determinadas horas do día proxéctase a luz do sol e parece un ollo de verdade. Saudade, saudade, saudade desse minha terra, San Inclau. Saudade, saudade, saudade desse minha terra, San Inclau. Saudade, saudade. E ali mesmo en Buracona está o Xardín das Illas. Aínda que nesta terra árida e seca, o de xardín é por decir algo, a calquera cousa lle chaman xardín.
Estamos no medio da nada, rapaces. Terraboa é un punto moi coñecido da Illa do Sal polas súas miraxes ou espellismos, que son típicos do deserto. Aí vedes nas imaxes alá ao fondo que parece que hai como unhas extensións de auga que en realidade non existen, son miraxes. Despois de ver as miraxes, continuamos o noso camiño cara á capital da illa, que coñecemos agarimosamente co nome de Espárragos, aínda que se chama Ispargos. Trátase dunha vila típicamente africana. Bueno, neste caso en particular, pois non nos pareceu que tivese moito interese. Pasamos un pouco de largo, atravesámola co coche e aproveitamos para tomar estas imaxes que estades vendo aquí para quedar un pouco co sabor da cidade. Despois dirixímonos cara a Baía dos Tubarões ou Tiburóns, na que os locais teñen montado un pequeno contubernio, un circo, que consiste en darlle de comer ás crías de tiburón para que se acheguen aos turistas e anden entre as pernas deles. Rematamos a nosa excursión dirixíndonos ás salinas de Pedra de Lume, que se encontran sobre o cráter dun antigo volcán, e nas que puidemos bañarnos experimentando unha sensación moi parecida á do Mar Morto. Bueno, estamos a punto de bañarnos nas salinas, que teñen obviamente unha concentración alta de sal, que por tanto fan un efecto como o do Mar Morto, podes flotar sen grandes esforzos. Eu nunca fixen tal cousa, vamos a ver como resulta a experiencia. Está bien, ¿eh?
guai, que bien se flota. Non fai falta facer nada, flotase tal cual. ¡Qué guay! ¡Qué guay! Los lodos también allí. ¿Ah, sí? Lodos medicinales, mira. Ah, Como el mar muerto. Claro, te pica mucho. bueno, qué gracioso, mira cómo flotas. Dios, qué salada está. Me salpicaste y está saladísima. A ver, puxen as gafas e vou intentar bucear, a ver se é posible, ou se non podo. No se puede bucear, imposible. Hola. Hola. Aquí estamos en Cachania. Acabamos de llegar y dando una vuelta. Os enseñamos un poquito lo que hay. Y aquí está el elefante famoso este, lo carallo, que tiene una trompa de eustaquio. Pues nada, que sigáis ahí en... ¿Cómo se llama el sitio? ¿Dónde están? Cabo Verde. En Costa Verde. Ya sabes. Costa Verde. Ojo con la garganta. Chao. Chao. Último día. Piscina e praia. Aí vamos. Último día. Último día. Pero ese concepto non debería existir. Pero existe. Non debería existir o concepto de último día. Como esta era unha viaxe de sol e praia, aproveitamos estes últimos días para descansar no resort e por iso non temos moito que mostrarvos, apenas pois unhas imaxes das nosas actividades subversivas destes últimos días. Si esta vida nos chegase a netos, verdad, María? A ver, María, ¿qué nos contas? Mas sempre mola se enxame. ¿Y qué tal la experiencia? Cascol a meia-noite. Tá correr contra a luta, tá sofrer. Pra criar filhos que pai ou sem pai. Tá aguenta que a gente todos se vê. Tá em ti casa pagar de fome. Esse que é onde nos terra. Nos hornos petróleo, nos riqueza. Esse que é onde nos terra. Nos saudade nos cresceu, nos vida. Da trata de pintar na rocha, chora de cantar para mãe. Que emoção, só dá para ver, mas sempre espiar a lua. Da trata de pintar na rocha, chora de cantar para mãe. Que emoção, só dá para ver, mas sempre espiar a lua. Esse que ande nos terra. No levantar para todo mundo olhar. No pôr na peito, no sentir, no amar. No cantar, no nos morna. Na nos batuque e coladeira. Para o universo inteiro ficar a saber. Esse que ande nos terra. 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 Esse que ande nos terra.
petróleo, nos riqueza. Esse que é onde nós terra. Nos soldados nos cresceu, nos vida. Esse que é onde nos terra. Não levantar para todo mundo olhar. Não pôr na peito, não sentir, não amar. Não cantar, não nos morda. Não nos batuque e coladeira. Para o universo inteiro ficar a saber que esse que é onde nos terra. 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 Nos ouro, nos petróleo, nos riqueza. Esse que é onde nos terra. Nos soldados, nos cresceu, nos briga. Esse que é onde nos terra. Nos ouro, nos petróleo, nos riqueza. Esse que é onde nos terra.